que querían, por todos os medios, aparentar a normalidade. Un 60% dos mestres e mestras que imparten en primaria estiveron na mesma situación. E o 100% do persoal de limpeza, o 100% do persoal do comedor, das cuidadoras e cuidadores, non puideron exercer o seu dereito a folga. Unha estrategia clarísima por parte do Partido Popular, por parte da Xunta de Galiza, para aparentar a normalidade que non existe. A normalidade, en todo caso, é a normalidade dunhas aulas de infantil e primaria con un máximo de 25 alumnos por aula e con distancias que non hai que respetar en contra de todos os parámetros e criterios internacionais e mesmo estatais asinados pola Consellería de Educación e polo Ministerio. Esas distancias que despois da convocatoria de folga se modificaron en moi poucas horas, cando todo antes parecía imposible, e pasaron a ser dun 1,5 metro en FP, secundaria e bacharelato, non se fixo tal cousa en primaria e infantil. O cal, evidentemente, é tamén altamente discriminatorio, porque temos uns alumnos que van estar en aulas de primaria saturados, mentras que no Instituto do Lado, se a dimensión da aula non o permite, haberá que facer un desdobre e, polo tanto, estarán nunhas mellores condicións. Eso era ata onte tamén, porque onte, Román Rodríguez, novo conselleiro ao frente da Consellería, anunciounos no Consello Escolar de Galiza que están en disposición, vía Inspección Educativa, de autorizar que os centros que non teñan suficiente capacidade e así o soliciten, poderán tamén eximir esa responsabilidade do 1,5 metro sempre cando coloquen mamparas. Onte, 9 de setembro, a menos dunha semana para o inicio do curso, volven co que poña unilateralmente na educación pública galega. Como sabedes tamén, onte anunciou que están dispostos a aceptar a semipresencialidade. Ca boca grande non paran de defender o ensino presencial como elemental. E neso podría parecer que coincidimos. Pero despois na práctica vemos que é todo o contrario. E as primeiras de cambio, e ademais botándolle culpa aos centros, din que terán que recorrer a semipresencialidade, sin ningún tipo de plan B, sin plan de contingencia aínda elaborado para garantir que tanto o profesorado como o alumnado teñan con carácter universal e equitativo acceso a ese ensino por teledocencia. Non hai ningún tipo de alternativa. Nosa saúde non se xoga, ca nosa saúde non se xoga, ca nosa saúde non se xoga, ca nosa saúde non se xoga. O día 16 é unha nova xornada de folga, neste caso para o profesorado que imparte en secundaria e no resto das etapas educativas. Somos conscientes dos impedimentos para poder secundar unha folga e que esta tivera un carácter mayoritario. Sabemos perfectamente que os servizos mínimos que onte foron refrendados polo Tribunal Superior de Xustiza van facer moi difícil que o seguimento sexa como tiña que ser, pero evidentemente nós non estamos dispostos para nada a baixar os brazos e a permitir que a xente que está metida, como dicíamos antes, nesa burbulla que é San Caetano, nos impoñan uns criterios que vayan en contra da nosa saúde e dun ensino presencial con calidade e con seguridade. Moitas grazas.